padres acabo de chegar. Ahora mesmo te ia chamar polo móvil. Coñécete, querías comerte todo, pero agora mesmo vou chamar á miña veciña Pauliña, ao meu irmán Paquiño, e as miñas amigas Inés e Monchiño. Non o fagas, por favor, non o fagas. Pauliña! Que queres? Trago-te ti este máis para que veñades e unha casa ao lado do colexio do banqueiro. A onde temos que ir? Ao comedor dunha casa chea de provisións. Nun momento o salón da casa encheuse de ratos. Oye,
é o fim com meu irmão José Antônio. Vai, Ratinho! Olha, estou me acordando que tenho que ir recolher a minha filha à escola. Vai, Ratinho! Eu visitei a minha sogra. Vai, Ratinho! Eu ir passear porque é bom para a saúde.